O equipo de profesionais que xestiona a piscina municipal de Rianxo ultima os preparativos para a súa posta a punto. Reabren este luns o 75% da capacidade e con estritas medidas de seguridade como o control de temperatura aos usuarios e o reforzo da limpeza e desinfección. Estamos un poquinho satisfeitos cas medidas que finalmente temos, con un 75% do aforo, e sí que vamos ter control dos espacios a nivel parcial e a nivel total, por exemplo, en sala fitness, en piscina, en spa, en saunas, na sala de musculación, vai estar o aforo limitado. É dicir, vai nos a permitir traballar con normalidade, eso sin duda, pero tamén temos que garantizar que o usuario teña unhas condicións para adestrar que sean seguras. A volta será progresiva, irán incorporando novos servizos segundo evolucione o funcionamento das instalacións e a demanda dos usuarios. Primeira semana ou 2 semanas abriremos única e exclusivamente con servicios de socorrista e monitor en sala fitness, atención comercial e limpeza, evidentemente, e mantemento. A partir de aí veremos un poquinho a evolución do funcionamento da instalación, propoñeremos modificacións para garantizar que o usuario se beneficie de todas estas normas que fomos poñendo e levantaremos algunha restricción que temos marcada e empezaremos xa cas actividades. Posiblemente xa o día 22 teñamos un horario e a xente poida empezar a facer a reserva das actividades igual que tiñamos antes, evidentemente cunha parrilla un poquinho máis reducida, porque estamos un poquinho á expectativa de cal vai ser a reacción dos usuarios, do acceso, se nos van a condicionar moito. Empezaremos de forma progresiva, marcando actividades, digamos, que baixo mínimos, e a partir de aí iremos progresando, adaptándonos á oferta que nos exixan os usuarios. A pesar de permanecer pechado durante 3 meses, este servizo sairá reforzado tras a crise. A obriga de reorganizar espazos supuxo unha oportunidade para optimizar o seu rendemento. Dentro deste cambio, melloramos, vale? Porque fixemos adaptacións importantes no gimnasio que nos permite pasar dunha ocupación de 120 metros cuadrados a facer ahora 210, co cual a distribución das máquinas é moitísimo máis cómoda para o usuario, garantizamos a seguridade, xeneramos espacios novos, nos permite meter unha máquina nova, un concept, un Skyer para traballo de remo. Ademais dos cambios nas propias instalacións, o Concello puxo a súa disposición tanto o pabillón como un espazo alternativo para desenvolver actividades mentre se manteñan as restricións sanitarias.